O director xeral de Políticas Culturais, Anxo Lorenzo, xunto co alcalde en funcións, Manuel Ruiz, foron os encargados de presidir o acto de inauguración da Feira do Libro. Os dous destacaron a importancia desta cita organizada pola Federación de Librarías de Galicia en colaboración coa Xunta e a Deputación da Coruña e o valor do libro para a liberdade do ser humano. Que sigamos unindo esforzos para poder facer unha sociedade lectora en maior medida que a que temos actualmente e, sobre todo, que sexamos capaces de enfocar medidas de cara a ese público infantil e a ese público juvenil, sobre todo no caso de infantil, que é un público lector, e ese público despois juvenil que temos que reter, que temos que manter dentro do sistema, en fin, lector, dentro dos hábitos de lectura, porque esa é unha parte absolutamente fundamental para que eses lectores pequenos, infantis, juvenis, cando sexan maiores, sexan lectores adultos e que siga, por lo tanto, funcionando esta cadea absolutamente imprescindible para a cultura galega. Agradecer aos expositores a súa presencia, pero sobre todo animar a ese mundo que nos ofrece a lectura. A todos e cada un destes rapaces, pois pensar o que podedes encontrar despois de cada páxina que seades capaces de ver e otear. O contacontos e escritor lugués Anxo Moure foi o encargado este ano de ofrecer un pregón que constituíu un alegato en favor tanto do libro como da educación e o medio ambiente. Porque todo bo pregoeiro tense que preguntar: por que te chaman a ti, Anxo Moure? A feira permanecerá aberta ao público ata o próximo domingo. Durante os próximos días desenvolverase unha ampla programación que incluirá a presentación de libros, charlas, coloquios, concertos e actividades infantís. A de Ribeira é a 8ª parada do calendario destas feiras, que tamén estará presente en Cambados entre o 19 e o 22 de xuño e en Rianxo do 25 ao 28 de xullo.